A próxima semana inicianse os traballos de prospección arqueolóxica e excavación no Museo do Mar de Noia. A próxima semana inicianse os traballos de prospección arqueolóxica e excavación no Museo do Mar de Noia. Unha vez que Patrimonio autorizou estes traballos, logo de tramitar as autorizacións correspondentes e de recibir os permisos de costas e urbanismo no Concello na vindeira Semán van a iniciarse eh, os traballos de prospección arqueolóxica e de, de excavación que quedaban pendientes porque eh, nun determinado momento foi autorizado por parte de patrimonio a demolición do, do edificio antigo, foron eh, autorizadas tamén eh, as primeiras eh, excavacións e o control arqueolóxico que se fixo e como quedaba unha parte da superficie que non estaba incluída nese ámbito, hubo que tramitar as autorizacións correspondentes, resolveron un fai aproximadamente un mes e pico e ese, ese edificio estaba tamén eh, afetado por, por o que eh, o ámbito de costas eh, necesitaba dun informe da Dirección Xeral de Urbanismo que chegou tamén ao Concello esta mesma semana co cual todos os permisos tanto a nivel patrimonio como a nivel urbanismo eh, necesarios para o inicio das obras de construcción do novo museo eh, xa están desbloqueados xa... Vai súa supervisión de Manuel Arqueóloga comenzará a realizar a excavación comprobando que non hai vestixios arqueolóxicos na zona frontal do solar para deixar a zona acondicionada para a posterior cimentación do edificio e baixo a supervisión da, da arqueóloga de Manuela, que tamén fixo o control arqueolóxico das fases anteriores, e, o que se fai é, escavar e, e, digamos, facer o seguimento arqueolóxico desa zona frontal do solar, vai a, co que aí se atope, se non hai ningún vestixio, nin hai ningún elemento da muralla que, que obliga a preservalo, esa superficie, e, quedaría xa e, excavada escavada e quedaría xa acondicionada para que poda iniciarse as obras de e a cimentación do novo edificio e se aparece algún resto arqueolóxico ou aparece algún vestixio da muralla pues pois haberá que seguir as pautas e os criterios que, que fixen tanto arqueóloga como, como patrimonio. Ao longo das próximas semanas resolverán as excavacións mentre se tramita o expediente para licitar o edificio que podería levantarse ao longo dos próximos meses. A idea é que este avanzado a comezos do 2019.